O circuito Chans da Raña na parroquia de Baroña será escenario este domingo da terceira mini BTT sonense, unha proba que co paso dos anos está a adquirir maior protagonismo, e na que se agarda unha participación próxima aos 400 ciclistas, chegados dende diferentes clubs de toda Galicia. A carreira está integrada na categoría promoción, que engloba dende benxamíns a infantís, tanto masculinos como femininos. É unha prueba de categoría de promoción, hasta fanse desde as de cadetes, a de cadetes xa non a collemos, de todas as categorías hasta de escuelas. Distribuímos a proba en 4 circuitos para dividilos nas distintas categorías, e o que se vai a facer, digamos, que é ampliar os circuitos con zonas de máis dificultad e para ir incrementando os tempos para cada categoría. Dende o Concello quixeron destacar o traballo que realiza o Club Ciclista Sonense, fundamentalmente coa base. A min, como representante do Concello, só me queda agradecerlle ao Club Ciclista Sonense a aposta que están facendo polo ciclismo, e máis que nada sobre a base do ciclismo, que para nós é moi importante. Todo o deporte base, desde o Concello, ten unha prioridade para facer todas as actividades deportivas. Tamén felicitalos porque a organización tamén conleva un traballo moi grande, é difícil organizar un evento deste tipo, por lo cal as miñas felicitacións, porque sei que traballan duro para que esta mini BTT, esta terceira edición xa, sea cada vez máis completa. Así o di o número de participantes, creo que 400 rapaces, é un número importante de inscritos para unha proba deste tipo. Ademais do Concello, colaboran coa proba a Federación Galega de Ciclismo, a Xunta de Galicia a través do Deporte Galego e a Deputación da Coruña.